flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Molly a mineira. Ola, ti, estás ben? Tes cara de bateres contra unha araña. Ola, case bato contra unha árbore, pero estou ben, grazas, chámome Maia. É un placer coñecerte. Son Molly, son un grilo ceboleiro. Que estás facendo? Collendo provisións extras. Encantan as ervas desta pradería. Métoas no meu tubo pro inverno. Ai, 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 ai. Ai, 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 Oh, quen és ti? Oh, xa nos coñecemos, verdade? Claro, no baile dos grilos. Bailei contigo. Fuches un cabaleiro. Eu? Déchesme unha pataca deliciosa para a miña despensa. Oh, a miña despensa. Oh. As túas ervas están aí, mira. Non, refírome ao meu tubo, onde gardo todas as miñas reservas. Ai, señor, señor, señor. A miña despensa, as miñas raíces, os meus tubérculos. Por que se comporta así? Volveuse tola de todo. Oh, Penso que perdeu a memoria. Ei, onde vai? Mira, un burato. Este é máis grande que os de Max. A mellor fixo ela. Molly! Volve, podemos axudar a buscar a túa despensa. Vaya, pois parece que Molly se puxo mal da cabeciña. Pobre Molly, como podemos axudala? Oh, parece que xa se foi. Iso ven do formigueiro. Pero ti decataste de que iso é perder todo o traballo dun día do meu equipo. Mira o que fixeches. Que pasa? hola. Quen és ti? Esta femia de grilo fai tobos por todos os sitios como a unha tola e non mira por onde pasa e o noso celeiro desfondouse. Oiches, non volvas furar por debaixo do noso formigueiro, entendido? Ah, viche a miña despensa. Oh, pero de que despensa me fala? Ai, non, a miña despensa, as miñas raíces, os tubérculos. Xa estamos outra vez. Un segundo, Molly. Coñecémonos. Ah, pero non nos coñecemos. Claro. Pero non foi no baile dos grilos. Molly, eu son Maia e ele é Willy. Coñecémonos na pradería. Ai, a pradería, iso soame. Claro. E despois de dicirnos que perdera a túa despensa... Ah, non, a miña despensa. Molly! Molly! Ai! Desfondouse a metade dos meus túneles. Parece que alguén pasou o día de hoxe furando a pradería. O baile dos grilos. Ai, aliméntase de miñocas. Max, agarda! Por favor, Willy, entretena, pero pase o que pase, non lle mencione lo que xa sabes. Pero... Ui.
Molly non. É un nome bonito. Necesitamos que nos axudes a que recupere a súa comida. O qué? Eu vou axudar alguén que come miñocas. Non entendes, Molly non é unha toupa, non come miñocas. Ademais, Molly perdeu a memoria e nin sequera sabe o que é unha miñoca. É un grilo ceboleiro, só come patacas e ervas. Estás a salvo, prométocho. Por favor, Max, vai seguir facendo buratos e non axudamos a atopar a súa despensa. Ai, a miña despensa. Molly, agarda! Dime, que che pareceu a música no baile de grilos? Pule! Pule! Ai, está ben. Acordaste deste valse? Deste chan, chan, cha, chan, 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 cha, chan, chan, cha, chan. ¡Ay, Maya! ¡Ay! Chan, cha, chan, chan. Bailo como unha pataca! Unha pataca? Oh, non, a miña despensa. Ai, Molly! Molly! Que é ese ruído? Axiña, vamos mirar. Ben! Maya, un bicho tolo enorme roubou unha bola e desapareceu meténdose nese tobo. Tiña unhas poutas enormes. Foi Molly, tranquilo. Non significa que está furando outra vez. deu unhas grazas por atopar a súa pataca. Que lle pasa a esa? Van todas de volta para a colmea. Ten que haber algún tipo de urxencia. Vou ver. Ei! Que pasa? É unha urxencia! Todos á colmea! Queremos saber que pasou! Que pasou? Sí, Maxestade. E segundo o primeiro informe, desfondouse un pouco o terreo no lado oeste e agora a colmea é inestable. Co seu permiso, Maxestade, imos continuar coa evacuación da columna á zona de seguridade. Moi ben, evacuade a columna daquela. Igual que pasou no formigueiro. Maya, estás aí? Viche lo que está pasando? Molly marchou. Pensas que foi ela? Sí. Ben, Bully, temos que encontrar a Ben. Max, Ben, necesitamos axuda. Molly segue furando baixo o chan e esta vez está en perigo a colmea. Temos que atopar a Molly. A recuperar a miña bola. Sí, claro. A túa bola. Xa que ten un cheiro tan forte, pensas que podes seguir o rastro? Onde vai a miña bola, ladroa? Que? E ti quen és? E que bola? A miña bola! Sabes perfectamente a que me refiro porque me roubaches. Que? Xa sabes, a pataca. A miña pataca nova. Leveina a miña despensa pro inverno. Pero, Molly, iso é fantástico. Por fin atopache a túa despensa. Xa non tens que seguir facendo buratos. Ben, onde está ese famoso túnel da despensa? Pois mira, non o lembro. Maxestade, a situación está controlada. Esperemos que non haxa máis terremotos. Meu tesouro! Xa vou, meu tesouro, xa vou!
Estás ben? Tratoute ben? A miña despensa. Por fin. A ver, unha cenoria, un nabo, unha raíz, 2 rabos. Ai, está todo aquí. Oh, a cara deste faiseme coñecida. Ai, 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 ai. Oh, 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 ai, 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 ai. Que... estou ben, e lembro todo. Ui, mirade, as miñas raíces. E podes parar de facer buratos e non facer dano nunca máis. O meu prato favorito. Ai, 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 ai. Mira, non te vou comer, miñoca, son vegetariana.